Tras asinar o convenio coa Consellería de Educación, o Concello de Lousame acometerá a sustitución da cuberta do Polideportivo da Silva. Dará así cumprimento a unha obra moi demandada, tanto pola comunidade educativa que utiliza o pabillón como ximnasio, como polo resto de usuarios da instalación. A obra que está demandada fai tempo, porque é unha necesidade que nos vimos peleando por ter financiamento para cometela, é a cuberta do Polideportivo, que está agora mesmo en Secretaría de Intervención para sacar a licitación nos vindeiros días. A cuberta do Polideportivo se acomete cun convenio asinado entre a Consellería de Educación e o Concello, donde a Consellería aporta 60.000 euros. A un total de casi 120.000 euros, pois unha parte o restante o pon o Concello, pero temos 60.000 euros de aportación da Consellería. Iso nos fai que podamos executar a obra, non? Non é esta a única obra que ten entre mans o Executivo lousamiano. Tamén está a piques de licitar a mellora da estrada entre Portobravo e Tállara, por valor de 450.000 euros. Tamén están preparando a licitación para a estrada Portobravo-Tállara, non é na súa totalidade, pero nunha parte importante, por un importe de 450.000 euros, máis ou menos. É unha vía importante que vertebra o Concello, que non é solamente importante para a zona onde está ubicada, sino para todo o Concello. De feito, agora co enlace á estrada ao corredor, que está moi preto de Portobravo, esta vía pasa a ser unha vía principal que vertebra todo o Concello. A alcaldesa informou tamén de outros proxectos de pavimentación que están a punto de comezar, como as melloras en San Xusto, Arxellas e Lesende ou o arranxo no interior das aldeas de Pousada, Figueroa e Escavia.